Señor García Magariños. Bueno, buenos días, muchas gracias, señor presidente, señor Fajardo, señorías. Relativo a pregunta, voy a ser muy claro e muy concreto as preguntas que vostede fai, según os datos que me remite de Portos de Galicia. A primeira pregunta, gastou Portos 12.000 euros en concepto de horas extra para traballadores do ente durante a celebración das 4 etapas da Volta a Galicia, da Volta a España, perdón? A resposta é non. Portos pagou 6.400 euros en concepto de horas extra a 7 traballadores do ente público e ningún deles tiña condición de asesor, según os datos que me remite o ente público Portos de Galicia. Respecto a segunda pregunta, por que ocultou esa realidad do presidente durante a súa celebración que pretendía evitar? Evidentemente non sou o presidente para responderle se ocultou ou non ocultou, pero o que lle vou dicir é que revise a formulación, dado que a pregunta que vostede fixo, a reformulación que fai aquí, eu creo que é absolutamente imprecisa. Ou entendo que o presidente de Portos de Galicia non lle ocultou en modo algún a realidade. Nin antes, nin despois, nin durante a celebración das etapas da Volta a España. De feito, resulta sorprendente que nesta Cámara poida poñerse en duda, vostede poña en duda, que o ente público ou calquer organismo da Administración non paga aos seus traballadores as gratificacións ou as horas extra que legalmente les correspondan. E repito, non podría ser de outro modo. Portos Galicia, según a información que eu teño, pagou os traballadores as horas extra que correspondían polos seus traballos. E respecto a terceiras das preguntas, e son moi breve, a que se debe que nos últimos días mudase o concepto de este gasto pasando de horas extra a gratificacións por evento? Debo pedirle que revise de novo os seus términos, porque de novo non se asustan a dúbida, entendo que non se asustan a realidade. Portos de Galicia pagou os seus traballadores por horas extraordinarias con motivo da Volta Ciclista, da saída da Volta Ciclista a España no Porto de Vilanova, e non hai máis. Pagoulle horas extra realizadas, efectivamente realizadas, 6.400 euros aos 7 traballadores, e non hai ningún asesor. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten 3 minutos, señor Fajardo.